conto titúlase Antón e o apalpador. A Antón encantaban as estrelas, e aínda que vivía no edificio máis alto da cidade, dende ali non as podía ver. Un día recibiu unha postal da súa madriña Mariña, convidando a pasar con ela as vacacións do Nadal. Antón púxose moi contento. Mariña vivía nun lugar chamado Courel, lonxe da cidade, nunha fraga chea de árbores, animais e, por suposto, de estrelas. A viaxe era longa, pero a Antón pasoulle nun tris. As paisaxes máis sorprendentes corrían por a xanela do autobús mentres adentraba no corazón do Courel. Cando por fin chegou, non había ninguén agardando por ele. E Antón, como era moi aventureiro, acordou ir camiñando á casa da súa madriña. Polo camiño atopou unha rara. Era tan brillante que parecía que unha vaca lle dera unha lambetada. Antón seguiu os seus saltos adentrándose na devesa. Chegou a noite. O ceo cubriuse de estrelas e a fraga encheuse de sombras. Antón estaba perdido. As pedras miraban encabuxadas, as bolas das árbores intentaban tocalo, mentras botaban xemidos que puñan a pel de galiña. Antón tivo medo e botou a correr como se tivese lume no cu. De súpeto, zas, caeu en riba dunha morea de carbón, ergueu a cabeza e, por fin, á casa da madriña María. Antón achegouse e mirou pola fiesta. Non había ninguén. Só un toro ardendo na lareira e unha luz moi intensa que saía por unha porta entornada. Entrou na casa sen facer ningún ruido. Fixose a porta, abriu un mardiño e Antón quedou abraiado cando descubriu un cuarto enorme cheo de xoguetes de madeira. Dentro dos xoguetes apareceu un home moi grande, cunha gran barba vermella. Benvido ao meu fogar, Antón, dixo. Ia á casa da miña madriña, Mariña. Tiña medo e a porta estaba aberta. As portas da miña casa sempre están abertas, para os nenos e as nenas. Eu ben sei onde vive a tua madriña. Non está lonxe daqui. Mañá levareite. Aquel xigante achegouse a Antón, apalpoulle a barriga e decatouse de que tiña moita fame. Toma esta cunca de castañas recén feitiñas. Grazas, señor, dixo Antón, dando boa conta delas. Non me chamo señor, eu teño moitos nomes. Apalpador, apalpadore, apalpabarrigas, pandigueiro. Podes elixir o que máis che goste. Sentaron os dous a carón do lume. O apalpador contoulle fantásticas historias dos habitantes da fraga. O moucho rosmón, a xaonía que quería voar, o ourizo agarimoso. Antón quedou dormido. Cando despertou, estaba dentro da cama na casa da súa madriña, María. Pensou que todo fora un soño, ata que descubriu unha morea de castañas e un cabalo de madeira aos pés da cama. Onde vive o apalpador? Quero lle dar as grazas, preguntou Antón. Contan que vive na devesa, pero ninguén vive xamais a súa casa. Todos os anos baixa polo Nadal a apalparlles a barriga aos nenos e ás nenas para ver se están ben mantidos. Deixalles castañas e se comeron ben algún agasallo feito por ele. Se queres, podes escribir. Antón puxose moi contento. Colleu lápis e papel e escribiulle unha bonita carta chea de deusas. Dende aquel día, Antón, polo Nadal, recibe a visita do apalpador mentre soña coas estrelas. Colorín colorece, isto quente a finete. Acabouse.